O Concello de Lousame actuará en 4 zonas do municipio. Desenvolveránse obras en Vilar de Tállara, Escavia, Portela e Pousada para mellorar servizos e arranxar deficiencias. Lousame encara o final do 2022 con 4 obras licitadas. Trátase de actuacións moi demandadas pola veciñanza e que se enfocan en diferentes zonas do municipio. En Vilar de Tállara é o acceso con un problema grave de augas que inunda baixos de casas, que se chama Badueles, concretamente o sitio. Xa sabemos, a empresa firmou o contrato, pero están ahora mesmo en decembro co convenio da construción e non traballan hasta xaneiro. Co cal un pouquiño máis de paciencia, que algunhas destas persoas teñen moita paciencia, porque sabedes como se producen, a veciñanza non o sabe, pero desde que presentas un proxecto para solicitar axuda na financiación, hasta que o aproban, xo remiten e logo ti licitas, a administración é así de pouco áxil. Outro punto no que se traballará será na costa de Escavia, concretamente no acceso á aldea. De Portela ao Seixido tamén se vai a comezar, está xa adxudicada e firmado o contrato desde finais de novembro. Decir con respecto a esta obra que nos gustaría que a Diputación fixese o seu labor porque entronca ca carretera da Diputación, e para pasar polo núcleo de Chave. Os veciños de Chave están molestos porque non se actúa ali, pero sabía desde levar, estuvo o presidente da Diputación ali, estiveron diputados, insisto cada día que vou á Diputación e vou moitas veces, nos din que fagamos noso proxecto, e estou facendo o proxecto. Despois de que faga o presentarei e a ver o que tardan en acometela. Que afirmou que agarda que o ente provincial se tome en serio esta proposta, xa que representantes da Deputación visitaron o lugar e coñeceron a súa situación. Villaverde afondou unha obra que vai a desenvolver o Concello, que inclúe o tramo que vai de Tállara cara a Portela. E de ali, hai unha Y e vamos a facer a que vai hacia o Seixido, porque tamén vai xente andando moitas veces e reclama seguridade peatonal en ese espacio. Non quere decir que a outra parte da Y, que vai hacia Filgueira, non se vai a facer, pero acceden polos dous lados e hai que darlle prioridade a un, e os recursos son os que son. E a cuarta obra que se desenvolverá será no núcleo de Pousada. Tamén nos queda outra que é unha gran débeda cos veciños dali despois dos colaboradores que foron a hora de cesión dos terreos, como é no interior de Pousada. Hubo que pedir permiso porque hai que trasladar postes de electricidade, xa sabedes o que iso conleva e o que tardan en decidir. Por fin está tamén contratada e vais a iniciar en breve. En o interior de Pousada intentarán mellorar outro dos seus accesos nun futuro cercano.